Leyenda de Salvorra. Sereiña de Salvorra. Illa de sereas, illa de lendas, illa de paz, de cabalos e de náufragos. A beleza do mar e do océo, mirando ao océo Atlántico, invita as sereas a chegar suavemente á cámara lenta. Antes da lúa nova de agosto, cunha canción non para humanos, ela chamou a sus seres queridos, a pequena serea de Salvorra, cun sorriso para ver os novos fillos. O mar estaba tranquilo y acolledor. Todos los habitantes do mar reuníronse. O mellor do mellor. Arneiróns, caracóis, peixes, gaivotas. E ata burbullas. Na súa cola. A lenda da pequena serea. Y así, él atopó una na praia soa e fraxi para darlle abrigo ao seu fillo, una consecuencia daquel encontro. As sereas achéganse tranquilamente, nadan e mergullanse dende o toque da súa man ata a claridade do ceo. Dende o mar profundo ata as rochas. Dende as súas poses peiteando os cabelos. Dende a agua azul turquesa ata as gaivotas xiaban preto delas. Culdras na terra teñen pernas para bailar. Sereas no mar teñen colas para nadar. O cambio es tan sutil, apenas podes seguir o rastro. Agora vémolas nadar e agora vémolas correr de volta. Os que tiveron a sorte de sobrevivir á furia do mar e quedaron varados na costa de Salvorra, como o tráxico Santa Isabel, nunha noite de invierno frío. Esta illa gardián que protexía a ría, mas non naquela noite de enero. Estes mares traizoeiros a veces non mostra piedade cando as mareas vivas espertan as ondas do océano coa forza do furacán rompéndose e rompendo todo o demais contra as rochas. Non hai piedade. Os ventos fortes únense para esculpir as rochas en formacións fantasmagóricas. A sorprendente axuda da Santa Compaña e ninfas para magnificar esta sensación mítica. Elas honran os que perderon a vida nesta costa e os que sobreviviron. As súas almas aínda buscan a paz descansando como fantasmas na costa da illa. Por outro lado, cabalos salvaxes polo faro, observando cada movimento noso. Viven na illa Ceibes, por iso veñen a saudar sen medo.
Cuando miras no horizonte azul, a visión é clara dende o faro, podes atopar as outras illas gardiás, na distancia cies e ons máis alá. Estes espíritus místicos siempre visitan os restos da illa con saudade. As súas augas, praias, rochas, casas, flora e fauna, dunas e aves. Una illa de lendas, tragedias e tristezas, amor, traballo duro e despedidas e moita morriña. Condiciones extremas, mensaxes en botelas. A coraxe, a valentía e a perseverancia que tiñan os homes e as mulleres deste lugar.